Imos coa información deportiva. Os veráns deportivos regresan a Boiro cunha gran variedade de disciplinas vencelladas ao mar e ao aire libre. Este programa de actividades desenvolverase do 24 de xuño ao 30 de agosto. Non hai veráns en deporte en Boiro, que neste período estival desenvolverá a 32 edición dos veráns deportivos. Nesta ocasión, a programación está formada por unha ampla variedade de propostas de deportes para rapaces e rapazas coa colaboración dos clubs deportivos do municipio e que se desenvolverán dende o 24 de xuño ao 30 de agosto. Un poquinho máis centradas no que é, digamos, esta tempada, aproveitar a tempada de verán con actividades máis ao aire libre. Nosa, digamos, actividade estrela pode ser o vólei praia, temos actividades de mar, piragüismo, remo, hai actividades, hai vela, e entonces é un poquinho aproveitando esta, digamos, esta coyuntura que nos dá o Concello de Boiro en canto á súa boa situación e boa climatoloxía en estes 2 meses de verán. Non só está pensado para os máis mozos, senón que tamén hai actividades programadas para adultos. As actividades para rapaces e rapazas, o que decía, temos vólei praia, temos remo, piragüismo, tenis infantil, atletismo, vela, eu seguro que me esquenzo de algunha, pero bueno. E despois para adultos temos gimnasia, temos vela, en algúns casos tamén apoiados pola CINA. E as persoas interesadas en participar poden inscribirse xa pasándose polo Departamento de Deportes de Boiro, mandando un correo a deportes@boiro.org ou chamando o 981 84 8425. Ademais desta nova edición de veráns deportivos, o municipio contará con máis alternativas ao albergar diferentes competicións e campus. Como pode ser a regata ACT de Traiñeiras, como pode ser o campus do Obradoiro de baloncesto, que facemos aquí xa a partir do 24 deste mes de xuño, ou como poden ser outras actividades, como pode ser un torneo de rugby praia ou campus, varios campus que temos, como que fai o Real Club Deportivo da Coruña, aquí en combinación ca estrutura local de fútbol que temos aquí a FM Concello de Boiro. O concelleiro de Deportes boirense, Marcos Fajardo, destacou esta iniciativa para seguir practicando deporte no período estival. Moitas veces, xunto con seus pais, os nenos eu creo que queren vir a Boiro precisamente por eso, porque teñen unha amplia gama de actividades deportivas, sobre todo, enfocadas á época estival, a época estival de verán. Temos unha amplia gama de actividades que dentro dos nosos clubes realizan durante todo o ano, e no verán seguimos co deporte. Nós temos as escolas deportivas desde outubro hasta maio, todo o ano, pero non queremos parar, queremos seguir no verán, porque entendemos que é unha época onde os rapaces moitas veces se encontran sin ter que facer con eses xogos que agora están tan de moda, tecnológicos e tal. Eu creo que o máis sano é que fagan actividade deportiva. Para seguir exercitándose e aprendendo, xa que se trata de propostas que favorecen a súa saúde física e mental.